¿No hay personal allá? La cafetería y allá la señora está también, la consulta. Listo. No, pues lo voy a dejar ahí. A ver, saca la lista madrileño. Está saliendo Quere aquí que llevo grabado. da cabeza de señora? A cabeza xa neste tamén. Pois ponme... O boto ya toda na... Non son, bueno, son máis ou menos. Sí, bueno, estas porque escollar. Leche yo un ticket de menos, una remesa de menos de todo. Era Ahora es para hablar de aquí. Alguna casi no explica. Está vacío. Xa se fai aí. Bótalle ese. Bótalle ese. No, pues... Pero non la quero. Eso non la quero, hombre. No, pero la cobertura no. Pero pensé que eras la... Tuviéramos dúas ou tres chafeiras máis, tiñas aí en reserva, e nunca te pillan. Se só tes esas, te poden pillar. Se che ven un boom... Claro, y acabar con la cabeza. No, no arreglé. No, pero a ver, ahora...
Eso está saliendo todo fuera. Fuera, pasamos. Quedou de vir o alto mar. Vale, Ana, Pero a pasar a mitad. non hai, olvídate. Non hai, hai que sacarle a botar que está. Non hai. Cada uno a su sitio. Nós temos o controlado. No, eu non quero ahora máis problemas. Xa para botar. Vale? O Irving este día, ás 9:15 estaba un poquinho alto, mellor agora está un poquinho máis alto, entón se nos impide facer lume. Volvo a explicalo por aquelas persoas que mellor non estaban nese intre, que o dicen, vale? Nós temos que facer todo o da lei. Outra cousa é que nos procuramos ter sabedes que adiantamos moito o churrasco e os agasallados, vou chamalos polo seu nome: Carlos, Rafa, Rosy, Manolo, Manuel o cordonista, Manuel da Ponte, a cultura, o deporte e a veciñanza. Polo tanto, nós sempre queremos agasallar a esas persoas. Dámolle as gracias por estar aquí á Comunidade de Montes, que é a que nos presta este terreno. Dámolle as gracias a aquelas persoas que nos deixan estes terrenos, dous terrenos que hai aquí para poder facer a festa. Dúas persoas que deberían estar aquí con nos festexando deixáronos prematuramente, pero sempre estarán na nosa lembranza. Na categoría de deportes, nesta ocasión, recoñecemos a súa labor a Rafael Comesaña e a Andrés Davila Martínez a título póstumo. Vai a sernos un poquinho duro este acto, vale? Téntenos que dar un tempo. Formaba parte desta equipa grande do Centro Veciñal e Cultural de Valladares. Adestrou na categoría Benxamín e despois o equipo femenino sénior de primeira autonómica, adicando o seu tempo aos adestramentos e a formar equipo. Tamén compre salientar que a súa labor dentro do fútbol sala e da parroquia máis alá do equipo sempre que se requería
aquí o estaba. E temos unha persoa que tamén está eivada ahora mismo, estamos agora esperando como se prepara unha situación que sí yo temos que dar e sí yo temos que decir un forte aplauso a Andrés. O seu pai na súa labor incansable. Isto non ven aquí nos papeles. A labor incansable como é o mar, pois foi un dos mariñeiros que faleceu no mar. Andrés, podes vir para aquí se queres e se non queres, xo agradecemos exactamente igual. Falar de Manuel temos que dicir que leva anos de abondo dende a fundación da Escola de Acordeóns do Centro Veciñal alá polo 2006, formando parte dela. Horas e horas de ensaios para logo subir aos escenarios coa orquesta de acordeóns, cataventos, e percorrer os centros culturais da nosa terra, amosando as súas artes musicais. Pero a súa implicación e amor polo acordeón tamén le van a acompañar as actuacións das cantareiras do Alba ou a agrupación folclórica do Centro Veciñal, o Conservatorio de Vigo e logo o Conservatorio Superior das Illas Baleares, onde finalizou con matrícula de honor. Continuou formándose a nivel internacional con distintos mestres de renome, recibiu premios tanto a nivel local como nacional, participa como solista en diversas orquestas sinfónicas e ensembles, foi docente do Conservatorio Superior das Illas Baleares e agora desenvolve esa labor na Unión Musical de Valadares. Eugenia é unha persoa cusa longa trayectoria de traballo na parte máis lúdica foi formando parte nas directivas deste centro e das comisións de festas da parroquia. Tamén, dende hai moitos anos, traballa pola igualdade e defensa dos dereitos da muller, formando parte no seu momento da vogalía de igualdade do Centro Veciñal. Compre salientar que o seu labor neste campo levou a participar na rede de mulleres veciñais contra os malos tratos de Vigo. Outra faceta a que dedica esforzos e tempo é a de facer teatro aficionado dentro do Teatro Escoitade, onde tanto representa como conseiga atrezo ou arranxa vestiario. Leva traballando arreo como responsable da Secretaría do Centro Veciñal durante máis de 15 anos, encargándose das actas, das asambleas, de asinar todo tipo de certificados e documentos xunto ca asinatura da Presidencia e de tomar nota do que se trata nas xuntanzas da directiva. Pero non só diso, senón tamén de estar pendente de que todo funcione correctamente no plano organizativo da recepción e reparto de tickets nas festas e eventos ao aire libre que se levan a cabo ao longo do ano. E, por suposto, colaborando na montaxe e desmontaxe dos eventos que se organizan. Polo dito, a actual directiva do Centro Veciñal decidiu recoñecer e outorgar este recoñecemento en agradecemento polo seu labor. Moitas grazas, Carlos. Entrega de recoñecemento, a directiva tivo en conta a trayectoria de Javier como persoa implicada e traballadora no ámbito veciñal, formando parte de diversas directivas que organizan as festas parroquiais, San Campio, Alba, Cristo. Tamén pesou unha decisión o labor desenvolto por Javier dentro do Centro Veciñal como directivo, realizando todo tipo de tarefas e sempre disposto a colaborar no que fixera falta para a boa marcha da asociación. Moitas grazas, Javier, e moitas grazas, Elena, por seguir. Dende aquí quero agradecer a todas as persoas que traballan e traballaron aquí, pero darvos de conta, somos alrededor de 40 personas as que estamos os aquí, 36 traballando, colaborando altruistamente. Temos que darlle un forte aplauso aos churrasqueiros que agora tuveron que parar o seu traballo, aos que están asando, as persoas que están repartindo, as persoas que viñeron co polvo, as persoas da organización, a toda esta xente que mobilizamos no día de hoxe, porque o queremos, porque nos gusta e porque o facemos con grande gusto. Quería que lle derades un forte aplauso, por favor. Hermoso, mala sorte con circunstancias medioambientais, que paséis unha xornada e que disfrutedes de esta magnífico centro cultural e desta magnífica dirección e desta magnífica veciñanza que é a parroquia de Valadares. Moi boa idea. Chegaba aquí, entrando, estaba actuando a Coral de Valadares. E quero que as miñas primeiras palabras sexan para felicitar unha intervención magnífica desa coral.
unha vez máis, as voces de a coral, todas as mulleres, todos os homes con seu director ao frente, eran quenes demostrar a grandeza das voces, da música vocal, e esta sensación tan profunda dende Valadares e dende Vigo en corales. Pero un ratiño despois, cando estábamos por aquí, arrancaba a banda de Valladares. Arrancaba a mellor banda de música de España. Ana e Pablo, todos os que estades vestidos de amarillo fosforescente, o meu recoñecemento en nome da cidade, en nome de todos os que queremos que a naturaleza siga sendo isto tan maravilloso, que a veces require de esforzos, de sacrificios, dunha certa, querida Ana, querido Pablo, penalidade en este momento, pero paga a pena. A las morenas quiero, cielito lindo, desde que supe que morena es la Virgen, cielito lindo de Guadalupe. Ese lunar que tiene, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. Se alegra el cielito lindo los corazones. Oh, no, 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 canta y no llores.
acabouse a festa. Bailad! Que esperabas? A ver, que esperabas? Anda, diante miña, acabouse a festa. Venga, mamón, vamos, diante miña, marcando, marcando. Mira para diante, mira para diante. A ver, marca. Hip hop, hip hop, hip hop. Contra la cabeza, vamos, para diante, marcando. Hip hop, hip hop, hip hop. Mano, mano, mano. Hip hop, hip hop, hip hop. Vamos, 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 venga, bailar. Vamos, acabamos la festa. Vamos, vamos. Todos. Este, do que se trata esta peza, non deixa de non ser unha metáfora de todo este barullo que está rodando no mundo. Bueno, que o que queremos nós é precisamente denunciar ese barullo e que xa dunha vez por todas seamos máis razonables, que os nosos corpos non teñen por que estar sufrindo todo o día e todos os días co mesmo, con eses barullos que se están montando en todas partes e en todos os momentos. Así que nada, un aplauso outra vez para eles, que foron magníficos. Uno, 2, 3 y 4. Y ahora a la derecha lo mismo. Abrimos, cerramos. Y así ya está. Abro, cierro, abro. Cierro y do otro lado. Abro, cierro, cierro. Tenemos que dar en cuenta que vamos a repetir un pie, digamos, izquierdo, derecho, izquierdo, derecho, y ahora vamos a repetir otra vez el derecho. Derecho, izquierdo, derecho, izquierdo. Repetimos el izquierdo. Abajo, arriba. Básico. Giramos a la derecha. Giramos a la izquierda. Giramos a la derecha. Avanzamos.